co obxectivo de poñer fin á inseguridade que se segue a rexistrar neste treito da rede viaria, os nacionalistas levarán a pleno unha iniciativa para instar ao Goberno a demandar da Xunta unha actuación máis completa. Piden que se instalen pasos de peóns e que se coloquen barandas entre as beirarrúas e a estrada, especialmente nos tramos máis perigosos, como o paso baixo a ponte da autovía. O que non hai nin sequera son pasos de peóns para poder cruzar dunha beirarrúa a outra, non hai ningunha medida de seguridade. Podemos apreciar tamén que ali debaixo da ponte, na marxe dereita, vai ao que é a beirarrúa a ras da carretera, sin ningunha baranda que protexa o peatón dos vehículos, e non hai ningunha medida de seguridade. Entón, no BNG de Boiro rexistramos unha moción e o que instamos é ao Goberno, á Alcaldía de Boiro, a que demande das administracións competentes pois estas medidas de seguridade das que vimos falando. Os nacionalistas critican a planificación das obras que tiveron como resultado a dotación de beirarrúas de xeito aleatorio entre unha e outra marxe da estrada, sen unha senda peonil continuada que conecte os lugares de Vilariño e Carro Feito.